A pesar de que xa hai tempo que Portos de Galicia instalou paneis informativos e un sistema de restricción de acceso ao peirao comercial de Ribeira, o certo é que segue a ser utilizado por persoal alleo. Dende a confraría denuncian o exceso de vehículos que aparcan tanto no porto exterior como na zona dos pantaláns, dificultando así o traballo dos mariñeiros e mesmo deixando os profesionais sen lugar para estacionar. Que se reordene tanto pola parte de fora do puerto como pola parte de dentro, porque agora nestes momentos tamén aquí xa se ve que por dentro do puerto moito non se pode andar porque bueno, todos son coches, se están escolando un lado para o outro, pero bueno, nós contamos que a fachada marítima está quedando moi ben, non dijimos que non, pero fainos falta esa pequena reordenación que Puertos se decida a facer as cousas, a reordenar e a poñer as cousas ben para que cada un poda facer a súa actividade tranquilamente, non? Ademais da retirada dos vehículos dende a confraría, demandan unha reordenación dos usos portuarios para que as distintas flotas poidan compaxinar a súa actividade en condicións de seguridade e sen interferir unhas con outras. Que en estes momentos, pois mira, estamos nunha situación un pouco complicada, principalmente por dentro do puerto, que é a competencia que nos pertenece a nós. Bueno, a ver, espero que con esta reordenación que podamos resultar tanto bo para a terra como para a parte do mar, non?